de la situación que nos leva a esa cuestión, y nas batallas políticas non solamente un campo influye, influyen moitos, por lo tanto, ali donde un ten responsabilidade, que neste caso é a Comisión da CRTVG, analizo como este campo influeu nesa posición. Evidentemente non é o único, nin eu creo solamente que vostedes sexa o que conseguiu que ganara o Partido Popular en Galicia, non é eso, por moi bon que sea manipulando, non é eso, pero é verdade que é certo que hai un montón de factores que van sumando e o proxecto final, nese sumatorio, pois dá o que dá, e este é un deles. E a nadie se escapa, coñecendo cal é o nivel de influencia das redes sociais e demais, a quen vai dirixida e cal é o target das redes sociais e cal é a nosa televisión pública e cal é a nosa pirámide de poboación e cal é o resultado, dependendo da pirámide de poboación a que te dirixes, nas urnas. E é evidente a quen se dirixiron vostedes e en donde alimentaron ese medo que foi ese que levou a moita xente pois a recuperar un espazo electoral. Eso que lle digo, non lle estou dicindo que sea só a televisión pública, pero vostedes, o que me preocupa, non é tanto ese nivel de incidencia, sino que vostedes sigan a pies juntillas o que barca a campaña electoral do Partido Popular, baseada en dúas cuestións, a mobilización do medo que veñen los rojos, que vostedes afinaron, e tamén esa cuestión de intentar aparentar que estábamos ante as eleccións dese país sudamericano que eu teño de aparezo, pero que non resulta que non tiña eleccións, nin tiña colexio electoral. Eso é o que eu estou dicindo que me parece absolutamente grave, non todo o demais, porque, fíxese, o que me parece realmente insultante é que cando eu lle poño encima da mesa cuestións que son moi concretas para que me as poda explicar e non sobre unha teoría que vostede manexa moi ben ao respecto do medio público, sino cuestións concretas, e eu digo, como é posible que de 119 noticias, é dicir, máis de 6-7 noticias diarias sobre unha situación concreta, de repente apagou o informativo porque xa non interesa? Eu creo que me explique por eso, porque eu sou un tipo moi burro e quero saber cal é a situación, ou quero que me explique como é posible que despois de dar unha noticia daquela maneira, porque nosotros non facemos información só a través de terceiros, pero que os terceiros son sempre os mesmos. Como é posible que non fagan información, non fagan, digamos que, opinión sobre noticias como o tema de Fernández Díaz, pero os únicos que opinan sobre eso é Fernández Díaz e o Partido Popular? Non opina nin AGE, nin as Mareas, nin o Partido Socialista, nin o BNG, nadie, solamente eles. Eso que a mí me estrana. Pero como é posible que despois deso, ou igual que moitas outras veces, cando hai alguna información grave sobre o Partido Popular, a información seguinte é a información de suposta corrupción de outros partidos ou de suposta financiación ilegal de outros partidos, como o caso de Podemos, que resulta que todos os suíces non atoparon nunca ninguna sola tema para empezar a investigar. E o que pasou aquí? Despois deso, dedicaronlle máis tempo a falar de que o Parlamento Venezolano investigaba a Podemos. Bueno, pois eso é o que quero que me explique, como se dan esas casualidades, porque eu non as entendo e creo que o que hai detrás é unha burda actuación de manipulación. E quero que me explique tamén por que se dictan os actos públicos do Partido Popular en campaña e, en cambio, se permiten unha televisión pública utilizar mecanismos como streaming para dar imágenes dos actos da Marea. Son cuestións que se coñecen, que están aí, que se poden ver na página web e que me gustaría que vostede me explicase, porque eu quero saber cal é a súa, digamos, resposta a eso. E vostede o dixo na anterior comparecencia. Vostede non ven aquí a debatir. Bueno, con os debate. Eu lle veño a que me responda e que me responda técnicamente como máximo responsable das cuestións. E todavía falta o primeiro día que me dé unha resposta coherente. Por certo, vostede fixo aquí, fai moito tempo, unha das cousas que a mí me ensinaron de isto que non controlo, eu non son periodista, pero hai unha cousa que é o direito a rectificación. Vostede me dixo aquí un día que é o direito a rectificación, que se tiñen que rectificar cada vez que se equivocaban, pois que estarían todo o día rectificando. Bueno, pois é unha cousa que é o direito a rectificación, e cando unha persoa fa de unha organización política e minte ou se engana sobre esa organización política, debería rectificar. E vostedes non o fixeron naquela, nin o fan nunca. E por eso, sigo na mesma cuestión. E última cuestión. Sobre esa suposta directriz da televisión pública de facer ou non públicas as grabacións. É certo que eran pertenecentes a un sumario. Non estaba todavía ese sumario sendo público. Eran filtracións. Pero se lle poño encima da mesa a cantidade de veces que vostedes puxeron as grabacións do caso Asunta, se podría quedar asustado. E era un tema absolutamente indeseable en términos de como foi tratado pola televisión pública ese caso. E aí sí que non tiveron ningún problema en poñer as grabacións. Todas, incluso cando non estaba aberto o secreto do sumario. Por tanto, bueno, eu creo que as súas argumentos se collen con pinzas. Por eso, lle pido que me responda a esas tres cuestións concretas que lle veo, señor. Que é o que pasou en Venezuela, para que ahora non sexa fruto da súa información. Pasamos un minuto e pico, señor. Home, eu, mira, permitín que me adiantase todo o mundo. Me quedei fora da mesa dunha comisión. Non temos prisa. 10 segundos. Non temos prisa, sí. Non hai ningún problema. Que me explique o tema da información sobre Venezuela, que me explique por que se encadenan as noticias desa forma nese telexornal e que me explique como é posible o seguimento de campaña que se fixo a Marea desta forma ao respecto de como se fixo o Partido Popular.